O Plan de Aforro e Investimento PAI 2016 da Deputación da Coruña servirá a 38 concellos da provincia para financiar 82 obras por un importe de 7.446.794 euros. A esta chega hai que sumarlle outros 7.089.938 euros que 49 municipios coruñeses empregarán para reducir a débeda. O obxectivo prioritario deste plan provincial, que consiste na concesión de créditos en xuros para os concellos, con 2 anos de carencia e cun prazo de devolución de 10 anos, polo que as achegas provinciais poderán devolverse ata o 2028 e permiten aos concellos realizar investimentos financieiramente sostibles e reducir a débeda sen ter que pagar intereses a unha entidade bancaria. Un total de 61 dos 93 concellos coruñeses acolleron só o PAI, dos que 49 empregarán a totalidade ou parte do mesmo reducir a carga financeira, mentres que 38 empregarán parte da súa asignación económica para a realización de obras. A asignación correspondente a cada concello e as obras de cada municipio aprobaránse definitivamente no pleno do vindeiro venres 27 de maio. Así, de momento, ao Concello de Boiro correspondenlle preto de 200.000 euros para a pavimentación da Avenida da Boliña, San, Boiro da Riba e Escarabote, a pavimentación da Rúa do Campo, Madalena, Vilariño e outro. A Lousame correspondenlle 151.735 euros para o Camiño Seoane Cerquides, Silva Redonda, Frosán, Cruce Silva Redonda. En Noia, con 230.000 euros, tratarán de rexeneración urbana do malecón de Gaset, pero Sardiña aporta a San Martiño. En Outes, pretenden facer a humanización da Rúa do Tines e a pavimentación da Rúa do Conchido e Praza de Galicia e outras. Correspondelle unha cantidade de 227.890 euros. En Porto do Son pretenden facer a ampliación e mellora do vialo dique Goltar, a ampliación de camiños en núcleos de Tarela e Tarrío. A asignación a este concello é de 108.400 euros. En Ribeira, 240.000 euros para axudar a remodelación do campo de fútbol de Carreira.